A cita solidaria coa música disco será o próximo 8 de xullo. O Cambados Live Festival ten como obxectivo, ademais de ofrecer unha actividade lúdica dirixida á mocidade, un fin benéfico: axudar a protectora o Refuxio de Cambados. Desde o Concello aseguran que será o pistoletazo de saída ás festas do municipio. Pois como nós mesmos queríamos un pistoletazo de salida das festas deste ano especial para Cambados como é o ano 2017, e, bueno, vamos a conseguir, porque gracias a esta celebración o vindeiro sábado día 8 se vai supoñer que se van a adiantar as festas en Cambados uns días, que sabedes que normalmente comezan o día 11, que é o día do patrón de San Bieito. Aínda que os concertos comezarán ás 11 da noite, durante todo o día haberá na Praza do Concello un posto do refuxio no que a xente poderá facer doazóns, mercar os produtos que vende a protectora ou directamente adoptar un animal. A nosa idea é dar visibilidade aos animais que están no refuxio, que non son poucos. Neste momento temos as instalacións saturadas. Vamos a facer o Sácame de Paseo, ou a túa Sácame de Paseo que facemos ao redor do refuxio os sábados, sacaremos ao centro de Cambados. Queremos dar a coñecer a cantidad de animais que están ali, que non son visibles, e nos queremos que a xente os vexa. Nos temos unha canceira, un refuxio para pouco máis de 48 cans. Superamos os 50 e temos incluso 35 gatos. Nós xa non podemos dar a máis desbordados. O organizador dos concertos, Marcos Gómez, explicou en que consistirá o espectáculo, que contará con recoñecidos artistas. Empezará a macrodiscoteca móvil co noso espectáculo que temos habitual, que é o que levamos facendo xa toda esta temporada e a temporada pasada. Bueno, este ano xa temos un espectáculo novo, porque cada ano vamos cambiando un pouco, sempre facemos novas incorporacións de artistas. Para que os fagades unha idea, no noso equipo temos dúas vocalistas increíbles que nos acompañan aquí esta tarde. Unha delas é unha vocalista que ven dun tributo a Michael Jackson Legend por toda España, que é Sana Paz. Alessandra Carrera está en varios musicales en Madrid como vocalista e bailarina. Tenemos dos b-boys profesionales que son bailarines de breakdance. A responsable do refuxio engadiu unha última petición: ademais de divertirse e gozar dos concertos o próximo sábado 8 de xullo, é esencial que este verán non se produzan máis abandonos de animais.